Moi boas a todas e a todos, benvidos e benvidas unha semana máis a Debate no Eirado. Esta semana atopámonos nas terras da Raíña Lupa, unhas terras ateigadas de lendas, aínda que non será de lendas do que falemos hoxe. Atopámonos no Centro de Interpretación do Pico Sacro e a verdade é que estou moi ben acompañada. A miña dereita, Lucía e José, e a miña esquerda, Tefi. Debemos dicir que hoxe faltanos Damián, que tivo un problemiña así de última hora e non puido vir, pero bueno, estas tres persoas van defender a vila maravillosamente. Así que nada, antes de comezar a debatir, imos ver, como sempre, un pouquiño sobre esta vila. Na vertente dereita do río Ulla atopamos a parada de hoxe. Son 14 as parroquias que dividen as terras da Raíña Lupa, unhas terras que contan con lendas en cada recanto. E falando da Raíña Lupa, o Pico Sacro, ou o Altar de Galicia, como chamaba Castelao, é un dos tesouros desta vila. É un lugar do que aprender, un lugar que visitar e un lugar no que perderse. Nos imos perder por estas paisaxes. O verde é a cor perfecta para definir este concello. Un concello do que desfrutar é un concello que saborear, pois a filloa é o símbolo deste lugar. Ademais, son moi conscientes da importancia do sector primario, un dos ámbitos que máis defenden da zona, un dos temas do que falaremos hoxe. Xa vistes todas as fermosuras que agocha esta vila, a verdade é que tedes unha vila ben fermosa, podedes estar ben fachendosos dela. E imos poñer o primeiro tema sobre da mesa, imos falar sobre a lingua galega. É un tema que xa viñamos tratando noutros programas, pero consideramos que é de importancia, porque as novas que saíron recentemente pois dan unha visión un pouco pesimista do futuro da nosa lingua. Din que a nosa lingua vai a menos. Por que credes que ocorre isto? Lucía? A ver, eu creo que porque agora os nenos xa non teñen o xogarín club como antes. Entonces ven os dibujos en castellano, a maioría das asignaturas tamén as dan en castellano. Non sei, como que tamén promoven máis o inglés antes que o propio galego, e os que xa non son da aldea, os da aldea ainda algo, pero os que son, por exemplo, de Santiago ou así de pueblos máis grandes xa non o usan, como quen di. Ao final, igual, aquí no rural mantemos un pouco viva a lingua, non? Ainda así, os pequenos tenden tamén a falar castellano, non? Aquí tamén en zonas rurais? Sí, algúns sí, Eu creo que ven, sobre todo, por eso, polos dibujos e as cousas que estudian, que ao final é todo castellano. Por todo o que están consumindo, non? José, de acordo coa tua compañeira? Sí, pero ademais eu creo que tamén os pais de agora creo que tamén inculcan un pouco falar máis en castelán, porque como que está mal visto falar galego. Ou eso é o vexo como os primos pequenos que pasa, sabes? Ti crees que agora os pequenos pois xa os educan en castelán? Sí, por medo a que os traten como burros ou, non sei, esa forma de pensar da xente que, non sei, non me parece adecuada tampouco. Tefi, ti por que crees que a nosa lingua vai a menos? Eu tamén penso porque antes, sobre todo da miña época, hoxe relacionábamos máis entre nós, non había tantas tecnologías como había agora, íbamos a xogar, ca pelota ou co fora, xuntábaste máis ca xente, entonces, sobre todo con persoas máis vellas que falaban mal o gallego, e cousas así, eu pareceme que eso tamén foi moito menos. Sobre os rapaces chegan do colegio e métense nas casas, prácticamente conocen un pouco os veciños, é dicir, non andas por fora nada, sacando un ou dous que ves por ali ou tal, e tamén diminuiu bastante a población. Xa non hai ese contacto, claro, boca a boca, senón que consumen, pois iso, en redes sociais ou en aparellos electrónicos. Eu que sei, os nenos chegan, ben ves, todos hoxe de pequeniños xa agaxan un móvil, para que non molesten aos pais, porque se lle das ese xogo. Entón, eu que sei, moito tamén debe ser eso, máis o que falaban aquí os compañeiros que ese, no colegio, outra que está mal visto, que parece que está mal visto, pero,
alá eles. Sobre isto que me estades comentando, de que está mal visto, que igual pensan que somos burros por falar galego, crees que segue habendo estereotipos, José? Sobre todo ti, que facías Sí, hincapié eu niso. penso que sí. O sea, eu estudiei aquí no colexio de Boqueixón, despois fui a Santiago, e sí que un pouco polo ámbito social, por sí que renegas un pouco do idioma ao principio, sabes? Pero bueno, despois eu sempre mantuve un galego sempre. Tanto na casa como na universidade tamén, en todos lados. Lucía, ti algunha vez viviches eses estereotipos? A ver, como tal, non, pero sí que me pasou un pouco como a José. Unha vez que fun para Santiago, sí que por amoldarme tal ao resto, como que tamén falaba castellano e tal, despois na casa sempre falei gallego, pero non sei, como que te botas un pouco para atrás a hora de ver que o resto non fala igual que ti. Por que credes que nos ocorre iso? Porque unha persoa que fala castelano se avergoña de facelos, non? Non sei, non te sei dicir, supoño que por seguir a maioría. Integrarte nese grupo. Supoño que sí. José, ti ocorreuche o mesmo? Sí, totalmente, claro. É que ao final, si socialmente se ve mal o idioma, entre comillas, ao final o que faz é adaptarte. O ser humano, desde que temos constancia del, adaptase ao medio todo o tempo. Entón, se ti che falan en castelán e se ves que che van a falar se por falar en galego te van a discriminar ou tal, pois ao final vas adaptando tamén. Si, se ese círculo non emprega a túa mesma lingua, pois adaptaste, non? Tefi, ti viviches algunha vez eses estereotipos? Algo, sí, pero a mí dame igual porque eu cando acabei aquí no Forte, decir, de estudiar, fomos para Santiago, bueno, como fomos así bastante xuntos, bueno, pois entonces falábamos entre nós e tal, pero bueno, había algo de discriminación, pero tampouco non é unha cousa que digas e tal. Eu seguín falando gallego e sigo falando gallego, importame, ben, o que diga. E claro, a ti se che falan en castelán, se o teu círculo fala en castelán, ti mudarías a túa lingua? Adaptome, se ele non entende o gallego, falo de castelán, pero xa é difícil que eu fale castelán. Ti sempre... Xa é difícil. Xa, de feito, quero falar gallego castelán e cóstame. Bueno, pero coa nosa lingua ao final podémonos desenvolver plenamente en calquer ámbito, non? Sí, hoxe en día penso que sí, pero bueno, sempre hai aquel típico, bueno. Xa sempre hai comentarios. Sí, pero bueno, tampouco si pode facer caso a eso. No, ao final non, temos que, bueno, poñer unha vendaxa e nos continuar defendendo a lingua na que nos criaron, non? Que solucións pensades que dende a mocidade podemos aportar ou para diminuir ese futuro incerto da lingua? Como podemos mellorar ese uso ou promover que a xente fale en galego? A ver, pois o máis importante que quería destacar tamén é que ao haber éxodo rural da xente que tamén vai á cidade, como que mencionaba tamén antes Tefi, ao haber menos población na cidade, antes ao mellor nunha casa había 10 personas, 12 personas, 15 personas, e iban todos ao colegio ao mesmo sitio. Agora aquí, ao colegio xa van a Santiago a maioría, e os que non, pois van aquí, e aquí hai moi poucos nenos. No colegio hai, agora non sei, pero cando eu marchei había moi pouquiños nenos no cole. Inculcar aos nenos que hai que falar galego e que non está mal visto falar galego. E non só, como falábamos nas zonas rurais, tamén nas cidades, non? Sí, claro. Sí, Dende pequeniños. Sí. Tefi, ocorreche algunha solución? A solución é fácil, se a xente maior ou os rapaces lle van colocando eso, pois vanse adaptando e van vendo que tampouco non é unha cousa fora do normal, entendes? Os profesores tamén deberían tirar algo máis por ele, é dicir, habría que facer clases de matemáticas ou tal, ou cousas así que, bueno, que se poida falar en galego, eso, non sempre en castelán, e despois tamén hai outra cousa, a xente tamén ten que ter algo de iniciativa. Ten que seguir de nós. Claro, tamén, porque claro, e depois tamén depende con quen andas seguido. Se andas con xente que fala castellano, pois tira máis a castellano. Se andas con xente que fala galego, xa fala galego sempre. Pero iso que dis ti, que ten que sair de nós, igual cando somos pequenos non nos damos conta, cando temos unha certa madurez, sí, pero entón ten que partir dende os máis pequenos. Ti que solucións crees que poderíamos aportar? A ver, eu creo tamén que moitos pais xa pois non sei por qué, xa lle falan directamente en castellano cando a súa lengua materna toda a vida é o gallego. Para empezar desa base, ti se falas gallego, non sei, educa o teu fillo en gallego tamén, porque non por eso non vai deixar de saber o castellano, sabes?
Pero, bueno, non sei, supoño que eso, que habría que falar máis con eles en gallego, o que decía tamén Tefi de meter algunha asignatura máis en gallego, é así. Bueno, coincidimos que a solución é empezar de raíz, dende os máis pequeniños, dende a educación. Agora nós, como mozos, entramos aí pouquiño no mercado laboral, bueno, algúns antes, ou aínda o estamos a facer. Asociados ao emprego do galego a menos saídas profesionais, Lucía? Non, eu creo que non, porque eu no meu traballo, eu traballo nunha asesoría e traballo tanto como con empresas grandes como con autónomos pequenos, tanto nas empresas grandes como os autónomos, todos che saben gallego. A ver, exceptuando algunha coa mellora de fora, pero me refiero, todos usan o gallego, eu podo usar o gallego na empresa, non teño problema ningún, nin me discriminan, nin nada, ao contrario. Hai moita xente que fala en gallego. E igual algúns ainda cho agradecen, non? Sí. José, ti isto como ves? Crees que temos menos oportunidades de acadar un posto laboral entrando xa falando galego? Non, eu penso que non, de feito sería como un plus incluso, sabes? Que ao final é unha lingua que dominas e coñeces e podes te desenvolver con xente que outra persona que non fala galego como mellor, pois sí que podes defendelo para tratalo, para atendelo, para o que necesite. Por exemplo, na empresa na que eu traballo, que é unha empresa de enxeñería que radica en Santiago, é unha cousa indispensable falar galego. Ao final aportanos riqueza, non? Sí, riqueza cultural, sí. Canto máis linguas, pois iso, máis riqueza. Ti, que opinas? Estás de acordo cos teus compañeros? Sí, estou de acordo, home. Mas hai que ter a partir dunha base, estamos en Galicia. Exacto. Digo eu, entonces, eso non hai inconveniente, home. Pero como falábamos antes deses estereotipos no mercado laboral, sí, pensas que os hai? Non, algo haberá, pero, é dicir, tampouco non é unha cousa fora do normal, home. Eu penso que iso non é o máis evidente nisso. Pois, Tefi, xa que estou falando contigo, estábamos agora falando da lingua, imos cambiar de bloque, imos falar dun bloque que nos parece ben interesante, que é o emprendemento, sobre todo no sector primario, e creo que ti ben nos podes falar disto, non? Porque a que te dedicas? Eu son ganadero, temos unha empresa, unha SATE, que somos 2 socios, ali en Lamas, temos vacas e dedicamos a producir leite, logo. Incorporéme, tiña, 16, 17 anos, despois, realmente, cando empecé fuerte, viñamos o establo, un establo grande e tal, tería 22, 23 anos. Ben noviño. Sí, a verdade é que sí. Ademais, aquí en Boqueixón contades co Centro de Formación e Experimentación Agroforestal de Sergude. Xa é un indicio da importancia que lle dades aquí en Boqueixón a este sector primario. A ver, pero vou falar sobre isto. Credes que é importante para a vila o sector primario? Moitísimo. Por que, Lucía? Eu creo que a maior parte do concello vive deso, o sea, do sector primario. Directa ou indirectamente, non? Bueno, sí. Sí. Porque supoño que na túa xestoría inclús irán moitas persoas que se dedican, pois iso, ao sector primario. Sí, sí, sí. Entón, indirectamente tamén, pois iso, tamén é importante. Ti consideras que é importante para a vila? Sí, claro, por suposto. A parte, eu particularmente tamén teño unha granxa, pero meus pais teñen unha granxa tamén, e sí que é super importante, desde pequeno levo mamando eso. Traballar e vacas tamén, moitas. E falábamos de que aquí hai un centro de formación. Vos considerades que é indispensable ter formación para traballar neste sector? Sí, hoxe en día sí. Hoxe tens que ter formación porque, hoxe o que é o tema da ganadería non está como hai 20 ou 30 anos. Está todo mecanizado, é dicir, hai moita tecnología, hoxe as vacas, se tes programas informáticos e tal, sabes o que lle pasa a cada unha do día, e tes que poñer todo o día, que senón mi madriña. Porque é certo que neste sector tamén hai diferentes estereotipos, como é que quen non quere estudiar, quédase coas vacas, porque, por exemplo, meu irmán sempre mamou iso, que el, obviamente, é un amante do campo, adora todo, a agricultura, a gandaría, pero sí que recibiu certos comentarios. Vos credes que ainda hai estes estereotipos tamén rodeando o sector primario? A ver, eu creo que cada vez menos. Sí que siga habendo algo, pero cada vez menos, porque ao final o sector primario é un sector fundamental. Eu creo que sin o sector primario non se vive. Exacto. Bueno, ti, obviamente...
Pero, bueno, partindo deso, espero que algún día deixe de haber esos estereotipos. José, ti que pensas? De acordo con Lucía? Sí, aparte eu creo que cada vez a xente que traballa no sector primario está moito máis preparada, hai moitos máis recursos e moitas máis tecnologías. O sea, ao final é o que dicía Tefa, hai que estar cada día máis adaptándose e mellorando e mellora continuo. É certo que con Tefi temos un exemplo maravilloso dunha persoa nova que se dedica a este sector, pero hai moita mocidade que rexeita dedicarse a él. Por que credes que a mocidade, pois iso, non quere? Bueno, moita eu penso que tamén algo ten que gustarche e outra, en cada casa é un mundo. Ti, por exemplo, no meu caso, meus pais axudaron moito, é dicir, pois axudaron, puñeron cartos cando foi daquela, foi moitas cousas, van a dicir, pois axudaronche. Outros non poden, é dicir, pois hoxe para facer un hostal fai falta diñeiro, fai falta ter tamén unha base territorial, e despois fai falta tamén outras cousas que non se ven, é dicir. E pois tamén o problema que temos aquí é a puta burocracia, é dicir, para facer calquera cousa tens que dar 40.000 voltas. Entonces hai moita xente que se aburre deso. Entonces colle, é dicir, pois vou traballar para outro lado e non me rompo a cabeza con ninguén, gano aqueles cartos e largo-me, teño os fins de semana libres e moito é iso, que non é polo resto. Igual xa non nese sector, senón en xeral, porque o emprendemento, sobre todo na mocidade, atopámonos con moitos obstáculos, non? Credes que ese é a principal causa pola que non emprendemos os máis novos? Sí, eu digo que sí. Sí, porque, a ver, certo é que hai algunha axuda e tal, pero é que son 30.000 requisitos, é o que di Tefi de burocracia a tope, e, bueno, despois, claro, piden uns mínimos, non sempre se cumplen, entonces eso, ou tes alguén tamén que che poida facer unha base para axudar con os aforros ou tal, ou se non faz nada. Vos atreveríades vos a emprender aquí, nesta vila? Sinceramente, bueno, ti xa fixeches, un valente. Non, tampouco non é, eu que sei. Emprender é fácil, home, se che gustan as cousas, ou tens que empezar de pouco a pouco e ir indo, é botarlle collós, así de claro. Así de claro. Non ten outra solución. Pero, bueno. E por aquí? Sí e non, pero a ver, é o que falábamos agora, a burocracia hoxe en día piden uns requisitos que unha persona normal, a ver, falo por o meu exemplo, meus pais, se por eles mesmos fora non serían capaces sin ter unha asesoría detrás, sin ter a min ao mellor para botar unha man, para facer papel de todo o que hai que facer, sí, porque fai 30 anos, pois traballabas para diante, ibas cumplindo traballando e dabas, pero hoxe en día non das. E aparte, a nivel España é un dos países máis difíciles de emprender, a pesar de que as axudas a nivel fiscal, a nivel é moi complicado, porque ao final quedanse que a mitad. Pensades logo que nós temos máis facilidades para emprender que outras xeracións? Nós, a que te refieres? A mocidade? Ou máis dificultades? Eu creo que tiñan máis fácil antes, entre comillas, porque, non sei, como que o valor do euro tamén, ahora mesmo é que non é nada, prácticamente, porque antes eran 10.000 pesetas, ahora non é nada. A vida en xeral está máis cara, entón. Efectivamente, entonces como que costa máis remontar, basicamente. Pero fai 30 anos, por exemplo, se traballabas, ganabas cartos, quer dizer, hoxe en día traballas para mover os cartos dun lado a outro. Sí, para sobrevivir, basicamente. Ti opinas o mismo? Sí, neso sí, neso sí. Vamos, que agora mesmo traballamos... Traballas para decir, pois, bueno, algo que de chompo, que tampouco vas a andar tonto polo mundo, pero quero dicir, o que non moves, é dicir, non faz cartos como se facían hai tempos. É o que falaba aí Lucía, o euro, isto disparouse. Antes un chicle valía, un simple exemplo, antes un chicle valía 5 pesetas, pero agora son 5 céntimos, ou máis, non sei como están agora os chicles. Non sei, hai tempo que non... Caso doble, un simple chicle. Sí, totalmente. Entonces, con eso foi todo o boom. E agora, mi madriña, calquera cousa ben biches. Témolo complicadísimo para emprender e, ademais disso, outros obstáculos que estabades comentando, pois iso, a burocracia, non? Imos cambiar de bloque xa, imos falar sobre as tradicións, algo que aquí en Boqueixón tedes ben presente e, ademais, pois gardades como o mellor dos agasallos. Diríxome agora a Lucía, porque creo que estás ligada a unha festa ben importante da zona, non? Sí, as carrozas do San Cidre, que levas facendo 50 anos, nada, consiste en, son 3 días de festa.
hai a festa normal, mítica cas orquestas, e despois está o domingo, que é o que ven sendo o interesante, que os rapaces da zona, bueno, tanto os rapaces como os máis maiores, por aldeas organizámonos e facemos carrozas. E entonces, eso, estamos todo ano traballando entre nós, facemos piñas, facemos cenas, tal. E ese día facemos un desfile cas carrozas por toda a aldea, imos para o campo da festa, repartimos tapas e viño, e vai a voluntad da xente, non? É unha festa moi bonita porque xuntas a todos os veciños, a case todo o ayuntamiento, ven xente da fora, cada vez máis, é unha locura. É unha festa moi bonita, une moito a xente. Unha maneira de socializar e tamén de traer xente á vila, verdade? José, ti tamén estás ligando a diferentes eventos da zona, contanos. A ver, pois eu son general de Ulla, tamén participo activamente na festa da Filloa, que é unha festa moi antigua de aquí en Lestedo, que creo que vai pola 41ª edición. E, bueno, xa, ten moita historia, xa, desde que, bueno, eu xa non vivín, pero desde que meus pais sempre din que antes, ora non é nada, antes facíase filloas con faísca, non sei que, isto non dá chave ningún, pero, bueno, ora a xente que ven aquí non ten ningún tipo de sentido. Vamos, tedes un montón de festas. Tefi, algunha outra que se te acorde? Así das túas favoritas? Ali, onde son eu, que son da parte de arriba, mar, é un San Benito, bueno. É unha romería, bueno, ali, bueno, de Rodiño, unha romería que leva moitos anos, unha carballeira, bueno, é sempre a segundo de xullo, sí. Bueno, a verdade é que nós, tres pequenos, vamos sempre ali. Aí vai xente comer a mediodía, ora non tanto, pero antes era unha romería importante, ora foi perdendo porque, bueno, tamén é o que sei, a xente ora tampouco non nos debemos implicar tanto ou algo así, non ten tanto tirón se cadra como elas dúas, pero un tempo estuvo moito tirón. Bueno, ao final, onde a esa festa vai haber xente. Sí. Pero unha cousa é que mo contedes e outra é vela, así que imos ver uns vídeos destas festas que tedes aquí en Boqueixo. A min xa me entraron ganas de vir o ano que ven a algunha desas festas, pero xa que vos estades involucrados nelas, vos a preguntar, por que pensades que é importante que se sigan realizando? A ver, Lucía, que me falabas das carrozas. A ver, eu penso que é importante porque ao final é unha tradición, e manter viva unha tradición, eu penso que é fundamental, porque ao final é a historia da vida. Ti, o sea, non sei, vas evolucionando como persona tamén a raíz de todo o que pasou na vida, e non sei, é como un sentimento de amor, cariño que lle tes a algo, non sei, é bonito. É tamén como vencellarse eses antepasados, non? Sí, é como que te unes a a xente tamén, entonces eso, ao final é bonito. A verdade é que é ben fermoso. Tefi, ti dicíasme que a festa da túa parroquia era máis pequeniña, pero por que se teñen que continuar facendo? Bueno, pareceme que porque unha cousa é que unha xente, despois tamén é un momento que a xente, por exemplo, olvídase algo do que é a vida real, é dicir, dos problemas, contas uns contos, ou vas como o pulpo, esas historias todas. E despois tamén, a min, o que máis me gusta de todo, sobre todo, é ver xente que se cadran todo ano na vez e vela na máis nese... Un punto de encontro. Claro, sí. Sí, e despois, bueno,
O de sempre, comer e beber é... Isto xa é o mellor, a mí Xa é hai o que mellor. dicilo. José, ti por que crees que se teñen que seguir facendo? A ver, é un pouco na línea do que dicía Lucía, non? Ao final é unha tradición que leva, por exemplo, falando dos generais do Ulla, que é unha tradición que leva viva desde que meu pai ten consciencia, que empezou desde pequeno facendo eu. Miña irmán é generala, as dúas, perdón, eu son general, meu pai é general, ao final é unha tradición que nos foi inculcando que tes que non sei como describila, pero tes que vivila para sentila. Entonces, creo que non se debe perder, e hai que mantela viva porque, por eso que comentaba. Pois pareceme ben bonito todo o que estades dicindo. E se vos parece xa, para rematar, que lle diríades á mocidade, á xente que nos está vendo, para que se involucren e manteñan viva a tradición? Tefi, comezamos contigo, ven. Que participen e que vexan que o que se está facendo agora que é unha pena perdelo. Vamos a ver, despois tamén se perde todo da noite para a mañán, que queda isto? Que imos facer logo, como dixo o outro? A parte, eu penso que tamén a xente nova tamén se dá conta de que hai que botar unha man, porque se a xente vai indo maior, pois os novos teñen que ir collendo algo, o relevo, digo eu, tamén non é só, é sobre todo nas aldeas que ao final conocémonos todos, e vas vendo tamén, as cousas, é dicir, pois, hostia, meu pai facía aquilo, porque nos vai a facer agora logo? Exacto, seguir con ese legado. Seguir, parece a min, non sei, José, por aquí, a ver. A ver, a xente, eu falo concretamente en Lestedo, a Festa da Filloa ten unha participación da parroquia case na súa totalidade, menos a xente que ven a vivir recentemente ou tal, a xente de toda a vida, conocémonos todos, participa sempre a mesma xente, é unha cantidad de xente que é unha borrada. Entón, eu penso que Lestedo, nese aspecto, pois está bastante garantida a continuidade da festa. Pero, sí que entendo tamén a xente que anda noutro mundo, que non teña ganas de estar toda a semana traballando como un burro, e chegar e meterlle máis cousas, que ao final, pois, tamén queres ter o teu tempo libre e demais, pero, hai cousas que non se deben perder. Hai que seguir tirando por manter viva esa tradición. A ver, Lucía, rematas ti, que lle dirías? A ver, eu creo que fai falta máis o que ven sendo vivir a vida, deixar máis a parte o mundo paralelo das redes sociales e todo eso. E eso consíguese tamén, pois non sei, conocendo aos veciños, facendo un mínimo, sabes? Non sei, a min pareceme unha maravilla, é unha suerte vivir na aldea e facer tan boa piña que a xente da zona, porque ao final, o día de mañá, se pasa algo que che vai botar unha man, vai ser o veciño. Entonces, non sei. Pois sabedes que vos digo, pelos de punta con estas últimas palabras, de verdade, mil grazas, porque só vos podo dar as grazas polo programa de hoxe. Parece moi ben bonito, estas últimas palabras xa foron o final perfecto. Así que non vou engadir nada máis, iso, darvos as grazas, fostes un menos, pero defendestes Boqueixón, poden estar os vosos veciños ben orgullosos. Mil graciñas, e nada, a vos, decirvos que nos vemos a vindeira semana. Bicos.